O Conselleiro de Sanidade pide responsabilidade para evitar unha folga na atención primaria e chegar a acordos para mellorar a asistencia sanitaria e as condicións laborais dos profesionais. Esta mañá o Conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, interveu no Parlamento de Galicia, onde apelou á responsabilidade para evitar unha folga na atención primaria galega. O titular do Departamento Sanitario apuntou que é preciso consensuar medidas que melloren a asistencia sanitaria e as condicións laborais dos profesionais. E iso é o que estamos a facer, dialogar e negociar todo o que faga falta ata chegar a un acordo sobre as medidas que permitan garantir a asistencia sanitaria e evitar unha folga que só pode empeorar a situación. Porque o principal problema non son as medidas propostas pola Xunta. O principal problema é a situación que virá nos vindeiros anos como consecuencia da inacción do Goberno de España. E remarcou que a Xunta está a realizar un traballo continuo para reforzar a sanidade pública galega. Poñendo especial énfasis na atención primaria, vamos a nos facendo, sei que non lle gusta moito, melloramos as condicións laborais, incrementamos recursos e renovando as dotacións. Non é suficiente, estou de acordo. Hai que traballar máis na atención primaria, non? Os presupuestos o din todo, non? Incrementamos os recursos un 4,75% tras acadar a cifra récord de 1.747 millóns de euros, non? Unha suba do 3,4% no capítulo de persoal, acadando 657 millóns de euros. Non se pode negar que traballamos de forma constante en diversas medidas de retención de profesionais para atender as vindeiras xubilacións, a igual que non se pode negar que facemos todo o posible por incrementar o persoal en formación. O Conselleiro de Sanidade afirmou na súa intervención que o Goberno galego incrementou os recursos que se dedican á atención primaria e destacou a reducida lista de espera que hai na sanidade de Galicia. Para nós é importante que os galegos coñezan os datos, porque Galicia non só se mantén en boa posición, senón que a mellora, porque se sitúa como a segunda comunidade con mellores tempos de espera para unha primeira consulta co especialista. E isto é así. Vale. E así o recoñece o Goberno de España. En canto ás operacións cirúrxicas, o tempo medio de espera para unha cirurxía reducirse en Galicia en 2 días, con datos a 30 de xuño. A priori, pode que a vostede lle parezca pouco, pero hai que poñelo en perspectiva e ver a media do Sistema Nacional de Saúde, que é de 118 días.